Pegasus Rescue Team levará a solidariedade do Barbanza ao Sáhara, onde marzo recollerán alimentos e calzado na praza do Concello de Ribeira. A ONG Pegasus Rescue Team emprende unha nova campaña de axudos que máis o precisan. Neste caso, trátase da recollida de alimentos non perecedoiros e calzado para levar ás familias do Sáhara. As persoas que queiran colaborar con esta iniciativa poden achegarse o 1 de marzo ata a praza do Concello de Ribeira de 4 a 10 para deixar alimentos ou calzado. O ribeirense Rubén Lijó, fundador da ONG, xa colaborou nos campamentos de refuxiados en Lesbos, en Libia e Calais. Pois nesta ocasión Pegasus Rescue Team o que imos tratar, que é un reto para nada fácil, é encher o camión de calzado para nenos, de alimentos non perecedeiros como arroz, pastas e legumbres. Para elo convocamos a canta máis xente mellor o día 1 entre as 4 da tarde e as 10 da noite na praza do Concello de Ribeira, para partir ao día seguinte hacia o Sáhara. Pois foi porque recentemente estuve na zona de Calais, norte de Francia, onde estuvéramos o ano pasado, e prácticamente o que é a xungla, o que chamaban a xungla, xa non queda ninguén. Repartirnos por diferentes poblados, por diferentes pueblos, entre eles Dunkerque, que foi onde fóramos nós o ano pasado, e ali pois xa me dou a impresión de que non había moito que facer, non? Vamos en este caso hacia o Sáhara, que conocemos tamén, e bueno, pois a nosa línea solidaria tamén. O pasado ano a resposta dos veciños da comarca foi moi positiva, enchendo o camión en 3 horas. Todo o que quepa, vamos a intentar enchelo. Da outra vez, o ano pasado, en decembro, para os refuxiados de Calais, enchémolo en cuestión de 3 horas. Non esperamos mellorar eso, que foi moi difícil, foi un éxito. Pero bueno, se conseguimos ir co camión ca maior capacidade posible, pois hasta que non cerren as portas, non? O apropiado sería traelo embolsado ou empaquetado con un precinto ou algo así para que non se nos desfagan as bolsas. Despois xa nos encargamos nós de estivalo dentro do camión por talla, se podemos, por número de pé. E os alimentos, pois o mismo, os arroces, as pastas e todo isto, pois que estén ben embolsados para que non se nos rompan polo camiño. É un camiño de moita pista, moita pedra, moito bache, e intentaremos que non se nos rompa todo polo camiño, non? A ONG tratará de recoller todo o material posible para leválo ata povos onde outras ONGs non poden acceder pola dificultade dos camiños, pero sí pode facelo Pegasus. Principalmente o que queremos é ir polos pueblos que menos acceso teñen a outras ONGs que colaboran, que van ao mellor con turismos ou con vehículos que non son 4x4, para intentar chegarlle a eses puebliños tanto do Atlas como do Sáhara co noso camión. 3 voluntarios acompañarán a Rubén nesta viaxe, un ribeirense, 2 sevillanos, coñecedores do deserto e tamén de mecánica. Pero a viaxe moi custosa, polo que tamén teñen en marcha unha campaña para recoller donativos coa finalidade de pagar o combustible e o ferry co que cruzarán o Mediterráneo. Hai petos repartidos por distintos establecementos de Ribeira e tamén se pode ingresar no número de conta que se atopa na páxina de Facebook da ONG. O cálculo estimado que temos de gasto está en torno aos 2.500 euros, porque temos un ferry tamén de Tarifa a Tánger, que co camión pois é máis costoso que outros anos que mellor fomos na moto ou no coche. Vamos a intentar, a ver se coa colaboración dos veciños pois conseguimos axuda tanto para combustible como para ese ferry. O resto que é dormir, planteámonos dormir no camión, na tienda de campaña, encima da vaca ou do techo, combustible para a ida e para a volta. E onde poden deixarvos estes donativos? De que maneira? Si, temos un número de conta que a través da páxina de Facebook o poden ver, buscando en Facebook Pegasus Rescue Team, van a topar o número de conta. Polo pueblo, en diferentes establecementos que quixeron colaborar, temos uns petos, unhas huchas, para depositar o donativo. Están identificadas cunha foto do camión de Pegasus, e bueno, se agradece toda a colaboración porque vai ir destinada para eso. A ONG Pegasus Rescue Team botou a andar o pasado verán en Ribeira, colaborando en emerxencias na Barbanza, pero a necesidade que se ve noutros lugares leva a este ribeirense a cruzar fronteiras.